As nenas e os nenos son o centro dende o que se concibiu o proxecto. Tratábase de partir das súas realidades e intereses máis próximos para lles axudar a desenvolver as competencias e a fomentar os valores. Cada vez pasan máis tempo nas súas casas ou na escola e vaise perdendo o contacto directo co medio. Así, cremos que a área de experiencias, o coñecemento do medio, debía ser quen facilitase ese coñecemento, proporcionando experiencias e motivacións que resultan fundamentais tamén para o desenvolvemento da competencia lingüística, especialmente nos niveis de primeiro e segundo de educación primaria, os que van dirixidos estes primeiros materiais. En consecuencia, Pegadas é un proxecto pensado e realizado dende aquí e para nenos e nenas de aquí. Pegadas 1 e 2 son libros consultores e de traballo. Trátase dun libro por nivel con 15 unidades didácticas cada un. Abranguen as áreas de coñecemento do medio natural, social e cultural e a de lingua galega e incorporan tamén aproximación á literatura, á informática, á educación viaria e á música. Hai 2 cadernos por nivel, onde se realizan a maior parte das actividades escritas e que seguen a secuencia das 15 unidades de cada nivel dos libros. Porén, poden utilizarse autónomamente. Proporciónaselle ao profesorado a normativa educativa de referencia, o proxecto curricular e a proposta didáctica. Ademais de toda a información sobre o proxecto, na web darase acceso a todo tipo de contidos e actividades dixitais que complementan o libro e os cadernos de traballo. Merlín 1 e 2 son os libros de lecturas e contan cunha pequena proposta de traballo para cada unha delas. A aprendizaxe do medio e da lingua camiñan da man en Pegadas. O alumnado comeza por coñecerse a si mesmo, o seu corpo, a súa familia, para despois saber máis da súa contorna, a casa, a escola, o sitio no que viven. Os nenos e as nenas desenvolven a creatividade e outras habilidades persoais e sociais, educándose en valores como a igualdade, a tolerancia, os valores democráticos ou o respeto polo medio ambiente. Pegadas procura o coñecemento e a utilización das novas tecnoloxías, coa iniciación no uso do ordenador ao longo dos 2 cursos e complementando os contidos con actividades dixitais. Ademais de fomentar a lectura e o coñecemento da música, popular e de autor, prestaráselle atención a unha boa educación viaria. O achegamento ás palabras faise a través da lectura de imaxes e do tratamento dos centros de interese para lle dar valor ao analizador auditivo e facer máis doado o achegamento á lingua. Para reforzar a atención, evítase que nunha mesma páxina aparezan varias propostas de traballo mesturadas. Os exercicios son o suficientemente longos, en moitos casos repetidos, para que os nenos e as nenas teñan tempo a interiorizar de maneira óptima as construccións que están a facer. O proxecto Pegadas cobre un amplo espectro das demandas de materiais para intervención educativa de primeiro e segundo de educación primaria.